Estamos iniciando, estamos poñendo en marcha unha campaña que xa tiñamos organizada, non é pensada dende o ano pasado, que se denomina Regateando obstáculos eh, o nome xa é moi significativo, tratas un pouco de intentar esquivar todos aqueles obstáculos non que existen nas carreiras e nas actividades deportivas eh, que eh, a, a que non logra acadar eh, o sector femenino, o ámbito femenino, non o sexo femenino. Nos tamén, polo tanto, tratase dunha campaña de promocionar ese deporte femenino. Sabemos que nos medios de comunicación, que as deportistas, as mulleres, non? neste caso deportistas, pois teñen moita menos repercusión mediática que pode De ter un, un deportista. Tamén sabemos que hai deportes como, por exemplo, o fútbol, que son moi estereotipados, hai determinados deportes que están encasillados no ámbito masculino e que as mulleres ou as féminas pois, nos costa moito máis poder acceder a eles, eh, poder practicalos, eh, somos eh, unha entre moitos e, ademais, hai unha serie de trabas a nivel burocrático onde, por exemplo, a partir dunha determinada idade, pois existen unhas cortapisas legais, non? A partir dos 12 anos, pois, por exemplo, onde as mulleres e as rapazas pois non poden practicar determinado tipo de deportes, como, por exemplo, o ámbito do, do fútbol, non? Entón, nos, por unha banda, estes aspectos que son os que queríamos ter en conta, os que, os que queríamos cuestionarnos, os que queríamos tamén visibilizar a través da, da poboación, aspectos que son moi chamativos, non? que a veces non reflexionamos sobre eles e que nos quixemos plantexar e quixemos presentar a través dun folleto informativo, dun folleto informativo onde se plantexan unha serie de cuestións que poden chamar a atención pero que, por exemplo, aínda crees que hai deportes para nenos e deportes para nenas? Aí están os estereotipos. Sabías que os clubes femininos tenen maiores problemas de financiación que os clubes masculinos? Quero dicir que hai determinados cuestionamentos que na a vida diaria nunca nos faceríamos, pero que están aí, non? Así tamén como, eh, por outra parte, potenciar, poñer en riba da mesa pois os valores que teñen a nivel físico, a nivel saludable, non a práctica do deporte. Por unha banda, poñer en riba da mesa eses tabúes, esas, esas trabas non que temos como mulleres, o sexo femenino para a práctica do deporte, pero por outro lado tamén ter en conta e eh, incentivar non que se practique ese deporte, que se proben deportes e que adiquemos unha parte do noso tempo por saúde, tanto mental como física, eh, para poder practicalo. De que maneira o fixemos? Bueno, pois fixémolo primeiro, iniciar esta campaña en colaboración con todos os clubes deportivos do noso Concello, as escolas deportivas municipais tamén, que se quixeron sumar e decir que están na súa totalidade, tendo en conta a súa disponibilidade, polo tanto, máximo agradecemento para eles, con os centros educativos, e pensábamos que os centros educativos eran moi importantes porque nós temos un montón de escolas deportivas onde rapaces e rapazas por voluntaria, voluntariamente, non? E porque as súas familias o deciden, practican eses deportes, pero sabíamos que se si levamos esas actividades centros educativos, cando menos eses días, as rapaces e as rapazas indistintamente poderían practicar todo tipo de deportes. Entón, é o que nos denominamos eh rondas multideporte. As rapaces e rapazas poden probar surf con os seus monitores, poden probar tenis de mesa, poden probar fútbol, poden probar baloncesto, poden probar patinaxe, eh poden probar gimnasia rítmica, e non me quero olvidar de ninguén porque participan todas as escolas deportivas, o sea que nomeadamente van todas englobadas nas que acabo de dicir, non? e continuarase nos, nos próximos días nos centros educativos. Logo tamén nos pensamos que os rapaces e as rapazas e os nenos e as nenas practican aquel deporte cando aínda non tenen decisión, ben porque lles gusta ou ben porque as súas familias pois deciden apuntalos a ese tipo de actividades. Entón, tendo en conta a disponibilidade dos clubes deportivos na época do Nadal, onde tempo de lecer, imos tamén facer esta ronda de deporte, pero aberta para familias e para, para os adolescentes e para os rapaces e as rapazas. Todo isto tamén vai acompañado dun spot publicitario que estamos tamén grabando para que queden nas redes sociais, para que perduren o tempo, donde aparezcan reseñado este tipo de actividades e se fomente a práctica do deporte feminino en xeral en todos os ámbitos. E tamén eh, iniciámolo este ano, pero nós pensamos que isto non é algo que se consiga con actividades puntuais, sino que ten que perdurar ao longo de máis anos, con o cual estas actividades son as que se están facendo puntualmente agora mesmo pero hai moitas máis ideas e moitas máis iniciativas volver a repetir este tipo de actividades facer xornadas de portas abertas nas escolas deportivas municipais traer eh, figuras eh, deportistas, non? Pois que acadaron premios, que acadaron, bueno, que son destacadas no deporte para que veñan a a interactuar con os rapaces e con as rapazas para que veñan tamén a poñer en riba da mesa as súas trabas, as dificultades que teñen o que lle suponen e sobre todo tamén nos sabemos que hai mulleres eh, adultas no noso concello por exemplo que practican un deporte tradicional como a billarda, que saiban tamén os beneficios que se olle supón que existen deportes tradicionais que se están recuperando e que hai mulleres que destacan neste ámbito, neste ámbito deportivo, que non son tampouco nin adolescentes, nin, sino que só están xa nunha etapa pois da da vellez, non? E que practican pois ese tipo de deporte. Pensamos que algo, unha campaña necesaria, unha campaña que ten que ter continuidade no tempo e poñemos o noso grande área para poder facelo.